Onde está o novo? Onde está o bello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda? Onde é o fastío? Onde é o prazer? Onde é a verdade? Onde é a mentira? Onde está o mal? Ola, boa tarde. Nestas primeiras xornadas digitais, virtuais, ou como queirades chamarlle, correspóndeme a min falar da obra literaria de Ricardo Carballo Calero nas súas vertentes poética e dramática. Vouno facer de forma cronolóxica, non por xéneros, senón de forma cronolóxica, porque isto permitirá que podades ver a intercomunicación temática e mesmo estilística que existiu sempre e a coherencia da súa obra. El, nas todas as entrevistas que concedeu, insistiu en declararse, sentirse fundamentalmente como poeta. E, de feito, as súas primeiras contribucións á literatura foron poemarios. Ten un primeiro poemario, publicou 2 poemarios en español. O primeiro poemario en galego é do ano 31, Vieiros, e neste poemario, como correspondía á xeración do seminario, se seguimos a súa clasificación, el sería da xeración do seminario, presenta unha poesía que aínda mantén reminiscencias oitocentistas, é dicir, aínda hai simbolismo, aínda hai restos do século XIX. Sobre a poesía de Vieiros, Pilar Pallarés, que sabedes que é unha das estudosas máis importantes da obra de poética de Carballo Calero, afirma que non chega a ser plenamente vanguarda, é dicir, que non é unha obra totalmente vanguardista pola tendencia que tiña Carballo e que mantivo toda a súa vida os poemas como unidades de pensamento, en lugar de utilizar esa disolución que era característica das obras vanguardistas. Ese primeiro poemario, Vieiros, foi publicado, non sei se o dixen, en 1931. Pero vai ser o ano 1934 un ano fundamental non só para o Partido Galeguista no que militaba Carballo, senón tamén para Carballo Calero como escritor e como persoa. Non sei se sabedes que en ese ano, 1934, celebrase en Ourense unha asamblea do Partido Galeguista en que se aproba a incorporación á Frente Nacional. Daí o famoso artigo de Xa somos esquerda. E, ademais, en esa mesma asamblea, encargáraselle a mocidade galeguista un estudo, unha comunicación sobre teatro galego. É dicir, estaba na mente de todos que o teatro galego había que darlle unha volta. Acababan de descubrir que mesmo nalgúns lugares os cadros de declamación das mocidades galeguistas representaban teatro en español. É dicir, que se programa que hai que completar o sistema e intervir no teatro que se está representando. En ese ano, precisamente nese ano, Carballo declárase monolingüe, opta, porque se acabou xa o bilingüismo, non vai volver a escribir en español, e ademais publica o poemario O silencio asionllado, que é xa unha obra plenamente vanguardista. É dicir, nas páxinas, nos poemas dese poemario, O silencio asionllado, encontramos trazos ilozoístas, neopopulistas, o ludismo e a abstracción propia de todas as vanguardas,
e ademais o erotismo. Pensade que o erotismo na poesía galega é algo que non é demasiado, tardou moito, non? En que a poesía galega tivese esa vea erótica declarada. Na poesía de Carballo aparece xa en este poemario do 34. E nese poemario, e dentro desa poesía erótica, sabedes, bueno, oides ver que non sei se decir adoración ou veneración de Carballo polas mulleres vai ser constante. Aquí, en este primeiro poemario, bueno, segundo, o silencio asionllado, aparece a muller identificada coa natureza. Ese mesmo ano, e seguindo as instruccións aprobadas polo Partido Galeguista de que había que traballar para completar o sistema teatral escribindo para o teatro, Ricardo Carballo Calero vai escribir a súa primeira obra dramática titulada O Fillo. É dicir, é do mesmo ano que este poemario, que xa é plenamente vanguardista, e do mesmo ano en que se decide que hai que colaborar para facer patria, para facer literatura. Pensade que esta é unha constante na historia do teatro galego. É dicir, unha planificación de que hai que completar o sistema. É dicir, poetas, a literatura galega volveu no século XIX a resucitou de man dos poetas. Pero faltaba por crear a prosa, que sabedes que se encargou a xeración nos de crear, e agora había que renovar a poesía. E, por suposto, había que crear obras de teatro. O que vai facer Carballo Calero é escribir a obra O Fillo, no ano 34. A obra responde aos principios do teatro, bueno, o título completo é O Fillo, acción dramática en 2 actos, o segundo dividido en 2 cadros. Como vedes, os subtítulos eran moi longos. Esta obra estaba entregada na editorial Nós para ser publicada cando se produciu a sublevación fascista e foi queimada con todos os, o original que estaba entregado, foi queimado con todos os fondos da editorial Nós. Pero en 1947, sabedes que nos escuros anos 40, grazas ao traballo e as xestións do exilio, fundamentalmente de Luís Seoane, que convencía ao Centro Gallego para que convocara premios aos que os escritores que vivían aquí, sobre todo os que mal vivían escondidos aquí, mandaban os manuscritos, supoño que clandestinamente, a través dos barcos que cruzaban o océano, e Carballo Calero mandou esta peza e gañou o certame en Buenos Aires, o Premio de Teatro Castelao, convocado no ano 1947 polo Centro Gallego de Buenos Aires. A obra, que eu saiba nunca foi estreada, respondía ás características do teatro de preguerra. E dentro das propostas do teatro que tiñan para a renovación do teatro galego, esta sigue a liña simbolista. A historia simbolista e coas instruccións que se lle deran aos dramaturgos sobre que función tiña que cumprir o teatro galego na cultura do país, que era mostrar que a lingua non era só das clases populares, de forma que, seguindo ese criterio que xa empezara no 19 co conservatorio, O Fillo desenvolvese nun pazo. E aí, en ese pazo, vive unha fidalga, Xoana, que debece por ter un fillo
pero non quere saber nada de ter contacto con varón. De forma que cando deixan na porta do pazo a un bebé recén nado, ela cree que lle pasa algo como a Virxe, que Deus lle manda un fillo e faise cargo, entende que se realizaron os seus desexos. Pero unha vez que se coñece, que a informan da orixe non decente nin legal da criatura, rexeita, entrando en conflito consigo mesma. Como se vai resolver este drama? Pois se crea, o dramaturgo fai que esta fidalga se enfronte consigo mesma, é dicir, unha versión dela nova, como se un desdoblamento de personalidade, pero que na escena é outra Xoana, unha descoñecida, que realmente o que responde é ao pensamento e á imaxe que tiña esta fidalga bella de nova, que acaba esta descoñecida suplantando a fidalga que rexeitara ao neno, de forma que isto lle permite a esa Xoana moza quedarse co neno e que todo acabe ben. O que se xoga é dicir, en unha obra planificada como teatro realista, no que se mete a figura de unha descoñecida que é un desdobramento da personalidade desa figura. Mirade que entón é teatro simbolista dentro do teatro realista. Na mesma liña desta obra, comezou a escribir en 1936, mirade o ano, outra obra titulada Isabel. Era unha obra que ia destinada a un grupo. Bueno, o 36 matou, a parte de xente, moitos proxectos culturais. Aquí na Coruña estaba planificada a estrea de Matria, de unha obra de Álvaro das Casas, no Teatro Colón, no Rosalía, para xullo do 36. Había grupos de teatro e había un grupo que quería unha obra e Carballo estaba escribindo para eles esa obra, Isabel. Comedia en 3 actos. Evidentemente, non foi en ese momento, non chegou a estrearse, pero el sí que a completou. Esa obra, que se titula Isabel, leva aínda máis, avanza máis no teatro simbolista e vai incluir o xogo do teatro dentro do teatro. É dicir, a obra desenvólvese en un lugar apartado, nunha montaña en que está recluído un home, un Mario, e a través da conversa das criadas, pois os espectadores se enteran de que Mario está desesperado, morreulle a muller, Isabel, da que estaba absolutamente enamorado, e entón está retirado aí, retirado do mundo, absolutamente ensimismado, evidentemente para perder sin contacto co mundo exterior e totalmente camiño da loucura. Pero un amigo del decide mandarlle a Isabel, é dicir, a unha contratan, a unha actriz, a unha muller que se presenta, unha muller nova, hai que ser nova, caracterizada, preparada, buscan este amigo que se chama Quiroga, busca unha muller parecida, moi semellante ou que recorde a morta, a defunta, e ali chega ao retiro deste Mario como se fose Isabel. E ele entra no xogo. De forma que comezan a actuar como se realmente ela fora Isabel e el asumira que non morreu, que Isabel volve.
Cando os amigos queren desfacer o ben que a cousa vai, néganse, é dicir, están ben con esa ficción inventada e non están dispostos a renunciar a ela. Estas dúas obras, tanto Isabel como Fillo, son obras que responden ao criterio do teatro antes do 36. De forma que cando no ano 1970, estou saltando 40 anos, Ricardo Carballo Calero decide publicar o seu teatro, vai todo xunto nun volume, prescinde destas dúas obras. É dicir, en 1971 publica un volume en Edicións do Castro, claro, que se titula Catro pezas, e nel se recollen as obras das que aínda non falei, que foron escritas despois do 36, despois de que acabamos, durante a ditadura franquista. Que pasa? Que el, como historiador da literatura, esa parte non me toca falar a min da obra ensaística de Ricardo Carballo Calero, pero a él lle debemos realmente os grandes estudos sobre a literatura galega. Marcou o camiño que seguimos todos despois. Sabe que para que poder facer, construir, reconstruir e ver o que hai ou non hai e dar unha información válida, hai que coñecer todo o que se fixo. E entón, cando publica o seu teatro completo, que xa foi no ano, creo que 82, sí que as inclúe. É certo que para xustificar, ele é moi consciente de que no ano 70 esas dúas obras non se van representar, pero é consciente de que ten que quedar constancia do teatro que se fixo antes do 36. Senón non entenderíamos nada de como foi a historia. É de aí que eu poida estar en este momento explicándoas. Que pasa con Carballo unha vez que volve a Ferrol despois da guerra? Porque mirade que todo isto do que falamos está escrito, tanto o poemario como estas obras de teatro, tanto Silencio sionllado como Fillo e Isabel, son obras anteriores á sublevación fascista. Cando volve a finais dos anos 40 a instalarse en Ferrol, refúxiase na escrita para poder sobrevivir. Imaginamos, sabedes, que non lles permitían traballar, é dicir, que o que encontraban era profesores universitarios, pois, ao mellor de conserxes ou dando clase, pero non figuraban como profesores, figuraban como, é o caso de Fernández del Riego, de Carballo Calero, de moitísimos máis. E refúxiase na produción literaria. O primeiro que vai publicar é unha novela, pero tamén se vai centrar no labor poético. Aparece entre o primeiro poemario vai aparecer en 1950. Vai ter superado o que era o mozo vanguardista. É dicir, a vanguarda para Carballo Calero acabou antes do 36. No ano 1950, sabedes que cando se inicia a publicación de poesía en cadernos, exactamente na colección Benito Soto, que publicaba en Pontevedra Celso Emilio Ferreiro, publica o poemario Anxo de Terra, en 1950. E no 1952, en Lugo, sabedes, por ali andaba Manuel María, e tamén sacaban coleccións poéticas, poemas pendurados dun cabelo. En estes dous poemarios, un no 50, outro no 52, o que vai recoller Carballo Calero é toda a poesía, aos poemas escritos entre 1934 e 1939. No primeiro, en Anxo de Terra, e mirade o título,
o que vai haber é unha profunda reflexión sobre a condición do home. E cando digo do home non quero dicir do ser humano, porque na poesía de Carballo Calero o que vai haber é, durante bastantes anos, é unha especie de loita entre home e muller. Loita no sentido de que ela é incapaz de entender a profundidade del. Despois cambiará, pero nestes anos, cando digo que reflexiona sobre a condición do home, ao que chama anxo de terra, presenta ao poeta el como un anxo desterrado do seu ámbito natural, que era o azul. O azul pasa a simbolizar ese mundo dos anxos, para ser condenado a vivir no verde. É dicir, o anxo da terra é o poeta que é desterrado do seu ámbito natural, que sería vivir no azul, e condenado a vivir no verde. Entre o azul e o verde se vai establecer unha loita de contrarios, en paralelo a loita de contrarios que se desenvolve entre o home e a muller. O home, é dicir, o poeta, que é incapaz de gozar da vida pola súa ansia de trascendencia. É dicir, é unha poesía que tende a buscar o absoluto, a existencia de Deus. Mentres que a muller acepta plenamente todo o que ofrece ese verde, que é a sociedade na que están vivindo, e intégrase nela. Esa integración dela vai impedir que haxa comunicación entre os dous. De feito, son anos en que para Carballo, non hai posibilidade do amor. É dicir, o amor é algo imposible precisamente por esa diferenza abismal que hai entre o home, o poeta, e a muller. Esa preocupación, esta preocupación entre esta imposibilidade da existencia do amor tamén se vai recoller nunha obra de teatro. É dicir, mirade, do ano 1948, estamos falando de poemas publicados nos 50, é dicir, a década dos 30 e a década dos 40. En 1948 escribe A Árbore, un auto en 3 escenas con epílogo e prólogo. Nesta obriña, o que se intenta é plasmar o abismo que separa ao home da muller. E, por tanto, a imposibilidade do amor. Está construída en 3 escenas que se desenvolven a primeira en 1908, a segunda en 1928 e a terceira en 1948. El vai avellando en eses anos, ela non, ela está conxelada nos 18 anos. El, nas 3 secuencias, declara o seu amor, a súa paixón, os seus soños, a súa ansia de absoluto de Deus, e a muller permanece conxelada aos 18 anos e preocupada polos valores sociais, polas compras, polo aspecto, pola submisión ao socialmente correcto. Ben, todo isto hai que poñelo en relación, non se pode dicir menudo elemento Carballo, non. A presión que durante os anos 40 exercían os confesionarios sobre as mulleres é algo que se pode rastrexar en calquera familia. A través do confesionario, sobre todo as mulleres casadas con rojos, con republicanos,
eran moi controladas e instruídas sobre o que tiñan que facer ou non facer. E elas debían de contar todo nos confesionarios. Entón, esa muller que só valora os elementos materiais, en este momento, Carballo que pon é unha muller que non unha muller religiosa, senón que ten moi en conta o que se dirá, o que está admitido socialmente. E na mesma liña de amargura e de reflexión sobre a imposibilidade do amor, e mirade que van dúas, escribe outra obra de teatro no mesmo ano, 1948, que se titula A sombra de Orfeo. Esta é unha comedia realista, pero psicolóxica, é tremenda, é un artista, Orfeo, mirade a referencia mítica, que se retira e ali vai deixar que lle fagan un retrato a súa muller do que está separado, que odia, a discípula que quere o seu apoio para triunfar como pintora e que o adora, por tanto, é o seu amor dese momento, e ademais ten para que lle faga as cousas da casa e todo o demais a secretaria que abandonou a súa carreira de artista para servir ao seu ídolo. E, por tanto, representa tres tipos de muller, pero estamos no ano 48, a muller, a ex, é a malvada, porque non está disposta a renunciar á súa carreira polo seu home, a que quere facer, a que está absolutamente, que o está utilizando, a muller fatal é esa discípula coa que el quere deitarse e entón a ten ali e permite que lle faga un retrato, e despois ten a escrava que coa que el acaba. É dicir, desas tres escolle a que o que vai facer é únicamente servilo. É demoledora. A visión do masculina desde a perspectiva das mulleres é demoledor, como para decir, que este tío Carballo era ese mesmo ano, non podemos dicir, porque todo isto hai que verlo dentro do seu contexto, e ademais tivo a capacidade de reaccionar e de cambiar. En 1948 tamén prepara A farsa das focas. Esta é unha obra que responde a todo o teatro de caretas de Castelao. É dicir, coa farsa das focas volvería Carballo ao teatro de preguerra, pero ao ser unha farsa en que segue as normas do que tiña proxectado Castelao para o seu teatro. Castelao dicía de caretas, non de máscaras. Utiliza elementos populares mesturados con tratamento culto, o expresionismo e a estilización da materia dramática. A obra foi escrita, eu creo que no 48 aínda non estaba en Fingoi, pero foi montada en Fingoi cos seus alumnos, e a obra máis representada de Carballo Calero, a que máis éxito tivo. Responde a ese teatro primitivo, casi naif, dicía un dos estudosos do teatro da época, en que as personaxes, que son esquemáticas porque é unha farsa, autopreséntanse como no teatro máis primitivo, a acción é sempre cronolóxica e lineal, e se interpela ao público directamente. É teatro con base popular, con elementos expresionistas do teatro culto da segunda metade ou do centro de Europa, é dicir,
esta é a obra que máis se representou do teatro de Carballo Calero. Os anos 50 realmente, aparte do traballo en Fingoi, Carballo Calero estivo ocupado tamén preparando os seus propios traballos de ensaios, non? En 1961 publica un poemario moi fermoso, Salterio de Fingoi, que recolle a mellor, creo eu, poesía existencialista da literatura galega. É dicir, xa non queda nada daquel poeta vanguardista, é unha obra total de madurez, e o que aparece é unha voz reflexiva que busca en busca da trascendencia, non sabemos se en busca de Deus, de algo en que querer, en que técnicamente Carballo alcanza a perfección, empeza ou centra xa todas as referencias culturais e os mitos que van aparecer na súa obra posterior, e ademais a combinación de metros é magnífica. É xa un libro, un poemario absolutamente complexo, total, que está dividido en 4 seccións. Na primeira, que non leva título porque o título é ese Salterio de Fingoi, estamos con un profesor de filoloxía e salterio, non sei se sabedes que significa. O salterio era colección de salmos. E acabamos antes, porque non me vou a liar con... E entón o que hai en ese... E os salmos, se ides a toda esa cultura católica e bíblica que tiña a xeración de Carballo, ou a miña, a vosa xa non, pero vamos, son 25 salmos de lamentación. Por que? Pois porque Deus ou non está, ou está morto, ou é néboa, é dicir, non existe. E, por tanto, o único que lle queda ao poeta, ao ser humano, é a poesía. Esa é a primeira sección. A segunda titúlase Anéis de auga, e mirade a contradición entre anéis é o anel, o círculo, é a forma perfecta, é a representación da eternidade. Pero que pasa? Que si está feito de auga, que iso se desfai. É un momento... Mirade que é unha característica da poesía de Carballo Calero que se van en esta etapa, que os termos van a estar anulándose continuamente. Esta segunda sección está formado por 15 poemas en que a inconcreción que se crea porque nunca utiliza morfemas de xénero fai que se pode estar, que o poeta pode estar dialogando con ou sobre a amada, que aparece como a femínea sombra. O amor, a pesar do que explicamos antes nese teatro de tan negativo, a muller, non o amor. A muller é unha constante na obra de Carballo Calero. A muller como obxecto erótico, a muller como beleza, contemplación dese ser que sempre está lonxe, ausente, inalcanzable. Entón, esa muller xoga de tal forma cos marcadores de xénero, quitándoos, que non se sabe se fala dela ou fala con ela, pero a voz poética é del. No último poema da sección
esa sombra, esa feminina, é a nai, de forma que esa identificación é, de novo, a muller e a natureza, a muller e a terra nai. A terceira etapa é novelo de fantasmas. Aquí aparecen, mira, novelo de fantasmas é de novo un xogo de... Os fantasmas son, estamos de novo en palabras que conceptos que se dilúen, non? Que desaparecen, que non é todo etéreo, todo novelo de fantasmas, son 8 poemas que levan título, e é en esta sección onde por primeira vez aparece a guerra, como na obra de Carballo, en poemas como En viaxe ou Ese neno. E hai un poema, Rosa en Maceta, que volve de novo a rosa na cultura tradicional, na poesía, na historia da poesía occidental. A rosa é o símbolo da muller, símbolo do amor, non? A simboloxía amorosa está toda ben, procede toda da lírica da Idade Media. Non falamos da cultura occidental na que estamos inmersos. Pero esa rosa que está criada en Maceta, e volvemos a esa fixación que ten, é, por tanto, unha rosa domesticada, controlada. Estamos de novo coa muller controlada pola sociedade. Educada, el caerá na conta de que efectivamente non é ela, non? Era como botarlle a culpa ás mulleres de que non se falase galego, cando Pondal aconsellaba as mozas da Coruña que falasen galego, responsabilizando as mulleres. Non, as mulleres son froito dunha sociedade e dunha educación, non son as responsables. E a isto é o que está chegando Carballo Calero, a esa conclusión. Esa rosa domesticada pode estar xa dando un primeiro paso cara a unha poesía social, no sentido de unha chamada de atención a un feito social que está, unha denuncia social. De feito, el, nunha entrevista, en este caso con Fernán Bello, comenta, a raíz de que se lle pregunta sobre se a poesía debe ser social ou non, dice: non podemos rexeitar ningunha clase de temática e, se se me permite, indicarei que eu fun un dos máis activos en tratar temas sociais ou políticos, na medida en que isto era posível nos meus versos. É dicir, que o mellor, en isto, podemos estar vendo esa domesticación, unha especie de denuncia dese control ao que eran sometidas as mulleres, porque non era só os confesionarios, era a sección feminina e todo o demais, non? En fin. A última sección deste precioso poemario é o oratorio. E aquí, neste oratorio, o que aparecen é ese armario dos mitos. O salterio era a colección de salmos, o oratorio ten o significado tamén de armario de imaxes religiosas. Aquí están as imaxes religiosas del, que son Helena de Troya, o Graal no Cebreiro, Gandhi. É dicir, o que vai formar parte dese mundo mitolóxico interpretado con absoluta liberdade, porque, por exemplo, Helena en este volume é o símbolo da impunidade. É dicir, por ela se desencadea unha tragedia, non? Sen que pase nada. A responsable ou responsable se pensa que Helena e Paris son os responsables desa guerra, non? Ou o Graal no Cebreiro,
E isto podese interpretar como que o Graal continúe no Cebreiro é como a alma do poeta que continúa na Segunda República, non? E cando se fala de impunidade no contexto da posguerra, pois xa sabedes de que se fala. Ou o poema a Gandhi, que dirixíndose a Gandhi lle di ti pasaches. Non sei se lembrades que o lema dos republicanos en Madrid era non pasarán, pasaron. Ben, esa desesperanza, porque é desesperanza o que hai en este Salterio de Ficoi, é un poemario desesperanzado, é o existencialismo, non? Aparece en outra tamén no teatro, na obra O auto do prisioneiro. Teño que ir apurando, non? Este é un auto en 1969, o auto do prisioneiro, que é un auto sacramental. Non hai que pensar en Kafka, como pensan algúns, non. É un auto sacramental en que un prisioneiro está desesa, é o único que quere é acceder a ser recibido polo director, que se supón que é seu pai. Aí en ese encerramento vai recibir a visita da morte en forma de nena, que o avisa de que ese é o seu último día, a visita da súa moza, que está moi preocupada polo último vestido que compra, non existía Corte Inglés, pero vamos, e por as reunións sociais, a súa nai, que lle daba os consellos para que se centre en cousas productivas e non en ese deseso de ser recibido polo seu pai, que non o quere recibir, ni lle colle o teléfono. As mulleres volven a estar aí simbolizando totalmente o da sociedade, a asunción do que se considera socialmente correcto, pero o prisioneiro insiste, e morre, como anuncia a nena. No momento en que el morre, ábrese a porta que ele está esperando que se abrira. Pero non hai nada dentro. De forma que o espectador, o lector, pode decidir que non existe Deus, evidentemente. Ou que como a porta se abriu, el, o que estaba ali, non merecía velo. É dicir, volve a ser o terrible fracaso do existencialismo, da amargura, da sensación de fracaso. No ano 71 pasa aos anos 60 e esta vez xa totalmente entregados a súa obra ensayística. No ano 71 recolle a súa obra dramática nun volume e non inclúe as dúas primeiras, é dicir, nese volume inclúe a Árbore, a Sombra do Orfeo, a Farsa das Focas e o auto do prisioneiro, máis nada. E os 10 anos seguintes continúa traballando en toda a obra inxente sobre lingua. Son todos eses volumes sobre estudos de literatura, os libros sobre Castelao, sobre a obra de tal. Até que en 1980, cando se xubila, van a aparecer outra vez dúas obras. O poemario Pretérito Imperfecto, que recolle poemas desde o ano 27 até o 61. E unha obra de teatro que vai cerrar a súa produción dramática, que é Os Xefes. Vou comezar polo teatro porque é máis breve. Nos Xefes, escrito no momento da transición, pensade que cando se morre o dictador, ábrese ese período en que se crea un pacto entre os que foran vencedores e o que queda dos vencidos. O que vai facer
Carballo é denunciar a política que se está levando a cabo e, ademais, unha homenaxe a Castelao. A obra está estruturada coa mesmo esquema que ten Os vellos non deben de enamorarse. Está dividido en 3 actos. A terceira foi a primeira que escribiu, igual que Pimpinela con Castelao. E as secuencias e os personemas repítense nos tres actos. É dicir, estrutura, situacións e personaxes, personemas máis que personaxes, son homenaxe a Castelao, pero a temática é totalmente contemporánea. O primeiro acto desenvolvese no campamento do exército branco, o segundo no exército negro. Como vedes, que son os bandos republicano e o bando fascista do 36. Coas mesmas situacións. O xeneral branco fala coa súa primeira ministra, é unha muller, estamos no bando republicano, e despois hai unha rolda de prensa en que os periodistas fan preguntas. O xeneral negro, que dá igual que fora Franco que fora outro dos seus xenerais, fala co seu ministro, despois hai unha rolda de prensa en que os periodistas tamén fan interrogas. E no último acto hai unha reunión clandestina entre o xeneral branco e o negro que se realiza nunha embaixada estranxeira. En esa reunión os xenerais acordan que gañe, o que farán será librarse, é dicir, eliminar os extremos da súa ideoloxía e levar unha política de centro. É dicir, hai toda unha linguaxe porque os negros, os brancos din non pasarán, pero os negros teñen os lemas de viva la muerte, cousas desas, non? É dicir, que para calquera lector é absolutamente identificable. Estamos na guerra, na sublevación fascista, na guerra do 36. Pero o último acto o que hai é un cambalache. É dicir, o demócrata vai eliminar a extrema esquerda e o outro, pois o equivalente contemporáneo, o extremo máis virulento. É dicir, van facer unha cousiña así de peda. Está utilizando a materia da guerra do 36 para poñer en solfa os acordos de amnistía e demais que se fixeron durante a transición. Con esta obra que é unha absoluta homenaxe a Castelao, É dicir, se pode seguir a secuenciación con Castelao tivo, é o escritor que máis traballos creo que lle dedicou Carballo, e tiña con el esa, imos chamar de teima dos amores e odios. Hai un precioso relato de Carballo que se titula así, Os amores e odios, os amores dos vellos. A psicoloxía de Carballo era tamén moi curiosa. Seguimos porque en aparte de os xefes e do que foi os xefes, Pretérito imperfecto, este poemario é de novo unha recompilación, mirade que se caracteriza por que parece que cada X tempo Carballo recompila, selecciona o mellor, o que el considera mellor da súa poesía e o publica. Pretérito imperfecto, reparade nos títulos, dá paso en 2 anos, 1982, a Futuro Condicional, que recolle a poesía dos anos do 61 a 1980, é dicir, a última poesía, sobre todo
a poesía dos amargos últimos anos de exercicio cando foi arrinconado, no? Polo poder autonómico e pola universidade. Futuro condicional está dividido en 3 seccións: Excalibur, Venusberg e Avalón. Mirade que os nomes son absolutamente vinculados á mitoloxía. En Excalibur, no primeiro poema, expón a situación en que el está, é dicir, un pasado imperfecto, un futuro condicional e un presente que nunca foi perfecto. Esta é como se encontra el en ese momento. E a causa a causa que lle provoca esa inquietude vai aparecer no último poema deste libro, que recomendo que leades. En ese último poema do libro, que está dedicado a Álvaro Cunqueiro, recordade o poeta de Herba Quiacolá, Álvaro Cunqueiro é un fillo de Eva, que é a pecadora, foi a que comeu a mazá que os expulsou do paraíso, non? A que tiña a ansia de coñecemento. E estou dicindo ao revés: Eva é a pecadora, el é fillo de Eva. Álvaro Cunqueiro, que era un gozador nato, é fillo de Lilith, que é a segunda muller. Xa escoitaría desa poesía feminista, utiliza moito a reivindicación de Lilith, é a outra muller de Adán, a que non pecou, a que non ten remorsos, a que é libre, non ten que pagar culpas, pode gozar, non ten concepto de pecado. Non sei se ve esa diferencia. E, por tanto, o que sente Carballo é que el é incapaz. Houbo algo que non lle deixou disfrutar desa vida. Nos poemas de Excalibur, o que hai é unha poesía reflexiva, religiosa e trascendente. É dicir, continúa procurando a busca de un Deus, de unha razón, da trascendencia. En Venusberg é poesía erótica, é poesía sobre a muller e a beleza da muller. E Avalón é a poesía en que aparece a vea culturalista. Avalón, sabedes, a vea culturalista, pensade que estamos falando dos anos 80, en que vai a producirse a grande eclosión da poesía culturalista. Tanto en Excalibur como en Avalón aparecen poemas de tipo persoal e de motivación social. Por exemplo, o ostracismo ao que el foi mandado despois da xubilación, ou o fracaso das revolucións, que vai ser un punto aí pendente. En 1986 publica, para min, o que é o mellor poemario da literatura galega, que é Cantigas de amigo e outros poemas. É absolutamente fermoso. Esta vez dividido en 8 seccións. Pero van cun número, non lles vai poñer título como estivo facendo até agora. En este poemario, a insensible muller, a muller esa dos anos 50 e 60 que se ocupaba a súa ubicación social, a roupa e esas cousas, vai ser sustituída pola muller dos 80, a amiga que ama igual que o poeta. É dicir, aquela muller coa que el non podía entenderse porque non tiña nada que ver co que el sentía nin pensaba, desaparece. A muller que hai agora é unha muller a que o poeta dalle a voz poética. Cantigas de amigo. Vai haber
as mulleres van ser as voces femininas da súa poesía. É dicir, a valoración cambiou por completo. O camiño este de darlle voz á poética á muller ou ás mulleres comezara xa en Venusberg, é dicir, na segunda parte do poemario anterior. E agora, aquela Venus de contido variable, porque ten unha frase gloriosa chamándolle a unha Venus de contido variable, alcanza a categoría de voz poética. E os apartados, é dicir, as seccións primeira e segunda, son mulleres que renacen, que a pesar das convencións sociais asaltan para amar. Aí aparece outro tipo, evidentemente, de muller que antes non aparecía, porque a muller que aparecía en Orfeo, esa moza que ia a falar de vestiditos co aquel que estaba ali encerrado intentando. Na terceira parte recolle mitos, pero mitos con mulleres con heroínas, imos dicir como se foran secundarias, as que nunca foron nomeadas. Pois, por exemplo, Constanza Mozart. Todo o mundo fala de Mozart, verdade? Pero non de Constanza Mozart. Ou a segunda Isolda. Na parella Tristán e Isolda hai unha segunda, esa rapaza que acompañaba a Isolda, que é a que provoca que Tristán e Isolda namoren, porque quería que ela, que o bebedizo que lle deran para fixera efecto con ela, ou esa Isolda a que a verdadeira Isolda mete na cama do seu home a noite de bodas mentres ela escapa. Esas segundas Isoldas, esas segundas heroínas son as que aparecen en eses mitos. A sección cuarta era na primeira e na segunda cantigas de amigo, é dicir, voz feminina a que canta, e a voz masculina, e son só 5 poemas. E na sección 5 hai unha serie de poemas en que hai unha identificación entre amor e morte e amor a través de figuras femininas da mitoloxía, non? Pois, por exemplo, un amor fatal, o de Romeo e Xulieta, ou o de Helena de Troya. Na sección sexta aparece a vellice a espreita, é dicir, rememora, está xa na última volta do camiño, e o poeta mira para atrás. Rememora as mulleres que gozou e reivindica os amores e odios. Carballo debe estar sempre enamorado de algunha alumna. É dicir, que ven sendo como un recompilatorio de todas as súas teimas históricas. E na sección 7 hai algo novo, porque vai falar das súas relacións cos outros. Reflexiona sobre a arte contemporánea, que nunca o fixera, dá a benvida ás novas xeracións de poetas, mira para atrás e encóntrase no desterro social, aparecen eses compañeiros, son os da universidade, fillos en coñecementos que o abandonan, que o condenan, que o expulsan. E na última sección o que lle queda ao poeta xa é só agardar pola morte. É poesía religiosa e sentida. A doenza, a soidade,
e o tempo vital esgotado. Tempo vital que acaba no ano 1990, onde publican, no mesmo ano en que morre, o seu último poemario, Reticencias. É tamén un poemario precioso. Volve de novo a dar voz, darlle nome ás seccións do libro. Néboa de sol, mirade que os títulos xa son, anúlanse, non? Néboa de sol, que recolle a vida como soño, os seres humanos, os homes como xoguetes dun deus, que impiden gozar, o paso do tempo, os amores e odios, non vai a ser que falten, a soidade. O segundo é Ponte de Ar, en que hai poemas sobre aquelas cousas que lle alegraron a vida, a infancia perdida, o abrente, pero todo tixido de ironía. Unha ironía que acaba rompendo esas pontes que el quere tender. É genial, en este libro o que é genial é que sexa capaz de burlarse de si mesmo, de superar o rencor que debía de ter contra todo o que lle fixeran, non? Sentirse de vello, é dicir, a cultura galega, sobre todo, a parte filolóxica, debíalle todo a él. Escribiu a primeira gramática para que se recuperara a lingua, en fin. Na sección seguinte, As pétalas da rosa, en que volve a recuperar os seus poemas, a súa admiración polas mulleres, cantigas de amigo que son as respostas ás cantigas del, e 8 poemas que levan como título unha sección Arredor de sí. Mirade que isto é unha homenaxe Arredor de sí, o libro de Otero Pedrallo. Isto son 8 poemas sobre sí mesmo. É un ancián sustituído polos fillos, o morgado deserdado pola nai. Son transposicións, pero con unha novidade, e é que aparece a ira, a furia. O que non se sabe é se esa ira vai contra os que lle fixeron isto ou contra a sí mesmo por non ter sido capaz de repoñerse e contestar. Porque el sempre mantivo a súa postura foi a do cabaleiro. É dicir, non me queren, apártome. Non, e aquí reivindica o odio, denuncias, contradicións, e cerra o libro, esta sección, cun poema, Como Podemos, en que o que se pregunta é como eles, as xeracións que fixeran o Partido Galeguista, que fixeran a guerra, que defenderan a República, puideron vivir nunha sociedade, en un país en que a lingua era desprezada, non se podía falar, se educaba as mulleres como se educaron, e dicir, o que se pregunta é como eles puideron ter consentido e permitido que os seus fillos foran educados nese país. Como puidemos. É un poema absoluto desencanto, porque non foi el só. E por último, cerra este libro absolutamente precioso, aínda Cantigas de amigo, despois de ler tanta cousa, fresco. Isto é... Confeso que os meus alumnos teñen que ler Reticencias. Non, isto. En Illa de Luz volve en contra, a Illa de Luz é o refuxio do poeta. Deixa para... Podía ter acabado coa parte anterior, non? Con ese Como Podemos, pero non. E aí aquí recupera o que foron para el cousas maravillosas,
toda a mitoloxía, pero xa con esa conciencia irónica de que as palabras non deixan de ser palabras únicamente, non? E só as palabras pois, non levan a nada. E cando aparecen poemas como no Líbano non hai cedros do Líbano. É dicir, que a amarga lucidez que ten este Carballo de finais da década dos 80 permiten burlarse de si mesmo. E quizás lamente non ter permitido Carballo foi sempre a imaxe do profesor íntegro, compacto, e quizás lamente non ter permitido que ese outro Carballo, ese home en conflito con esa Venus sempre variable, que non lle permitiu a ese outro Carballo vivir libremente. De todas formas, a súa reflexión final sobre a súa propia vida, eu creo que a podedes encontrar na lectura de Escorpio, que é unha das mellores novelas da literatura galega. Si para coñecer a Otero había que ler Arredor de sí, ou Os camiños da vida, que a mí gustame máis que Arredor que sí, Escorpio é un retrato absoluto, non un retrato, pero quizá o que quiso ser Ricardo Carballo Calero. E moitas gracias. Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda?